Credit Samaco a plazos. Compra lo que necesites, construye y equipa tu vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. ¿Qué ventajas tiene Credit Samaco a plazos? Podrás comprar todo lo que necesites con concesión inmediata en el establecimiento del asociado. Desde 500 hasta 18.000 euros, en cómodos plazos de 3, 6, 9, 10 o 12 meses sin intereses. Un servicio ágil y sencillo, con respuesta inmediata y totalmente seguro, sin desplazamiento, gestionado desde el propio establecimiento. Podrás aplazar hasta 18.000 euros. Tú decides cuánto quieres aplazar. Infórmate más entrando en www.asemaco.es o llamando al teléfono de Abanca 902 13 51 45. Un servicio para el apoyo de la reforma y rehabilitación de viviendas, en colaboración con Abanca y el Instituto Galego de Vivienda e Solo da Xunta de Galicia. Que tal? Benvidos. O Compos volveuse clasificar un ano máis, por segundo ano consecutivo, para xogar ese playoff de ascenso á Segunda B. O ano pasado non puido ser, aínda que se viviron moitas emocións arredor deste acontecemento. Este ano imos vivilo outra vez, e outra vez desde aquí, desde Correo TV, moi de cerca, porque queremos acompañar o equipo branquiazul nesta nova experiencia. Imos ver que pasa, gardemos que o resultado sexa máis positivo, pero senón seguro que tamén o imos vivir con moitas emocións. Para comezar con este primeiro programa, acompáñanme aquí no plató para analizar o primeiro dos rivais deste playoff, o director deportivo Manuel Castiñeiras. Manuel, benvido, moi boas. Hola, boas. Tamén me acompaña Sergio Pereira, xogador da SD. Sergio, benvido, moi boas. Hola, boas. E temos tamén aquí a Iván Fernández, que é o xornalista del Correo Gallego, que sigue máis de cerca o equipo. Leva toda a temporada con ese seguimento. Iván, benvido, moi boas. Que tal, Siria, hola. Pois imos comezar, antes de entrar en análises e profundizar un pouco na situación, hai alguén que outro ano máis quere mandar unha mensaxe a toda a afección para que sigan neste playoff o Compos. Aquí ten, Manolo, chegar e encher, Mira unha cousa, deste ano non pode pasar, A peregrinación ten que chegar ao fin. Temos que ascender este ano, hai que ascender aquí ao verbo que te... Como se ascende? Mente, forza, afición, todo, todo influe. Pero hai que ir ali, ao verbo que te animar o club. Este ano ascendemos. Vai como a min, chegar e encher. Chegar e encher o verbo que te, como fago coas cañas. Pois xa viron, de novo, o humorista Pepo Suevos quere estar apoiando a SD Compostela, como xa fixo tamén na temporada pasada. Chegar a encher ese lema que vamos ter durante este playoff nesta ocasión, xa saben, así que cando falen disto, pois ese hashtag, chegar a encher, e como vían tamén no final dese vídeo, xa temos rival, coñecido esta mesma tarde, o Alavés B, o Deportivo Alavés B, e o primeiro dos rivais, o que se vai enfrontar ao Compostela. Vou comezar preguntándolle ao director deportivo da SD, porque estamos ante un filial, supoño que o rival é bastante complicado, e ademais está adestrado por un vello coñecido, por Iñaki Alonso, que foi adestrador da SD Compostela, e de feito a Manuel pillou uno de xogador naquel momento. Sí, bueno, como decías, é un filial outra vez, bueno, se ve que te enfrentas a un filial, vai sendo un filial do equipo de primeira división, supos que ten bons futbolistas, non? A día de hoxe tampouco coñecemos moito, estamos buscando información, pero bueno, sempre son rivales que pola súa forma de xogar e pola súa dinamismo, bueno, porque son xogadores, proxecto de xogadores a xogar en primeira división, pois intentas evitar, non? Pero bueno, sorteo que eles foron terceiros, se foron terceiros é porque tampouco fixeron unha campaña extraordinaria, non? Entón, pois bueno, somos dos conxuntos que quedamos terceiros en creo que dúas boas ligas, como é o Grupo Vasco e o Grupo Galego, entón, pois bueno, hai que afrontar as cousas
como veñen, e, bueno, que a diferencia do ano pasado, que este ano non temos o colchón que tínhamos, ou a rede que tínhamos ano pasado, non? Que se pedes a primeira eliminatoria, pois, tínhas outra posibilidade, non? Este ano non hai, entón, pois, hai que prepararlo ben e non pensar máis alá. Bueno, efectivamente, o ano pasado Compostela quedou campeón, polo tanto, quedou eliminado nesta primeira ronda, pero puidose meter despois na continuación. Esta vez, pois como decía Manuel, non hai ese colchón. Sergio, non sei se iso vos pon un pouco máis nerviosos, porque naquele entón, pois, iso, dicías, bueno, se perdemos ainda temos a segunda oportunidade, agora ten que ser todo tirar para adiante. Sí, nerviosos non, pero sí que é verdad que se quedas primeiro sempre tes unha oportunidade máis. E sobre todo porque se pasas a primeira ronda, sempre te vas a enfrentar, bueno, se eres primeiro xa ascendes, pero no caso de non ascender sempre te vas a enfrentar con terceiros ou algún cuarto que quede. Sin embargo, agora, bueno, quedar terceiro temos ese pequeno inconveniente, pero bueno, ao final se queres ascender, vas ter que enfrentarte casi contra todos. Bueno, como dicíamos, é un filial outra vez. O ano pasado tocará en primeira ronda o Español B, esta vez é o Deportivo Alavés B. Non sei, bueno, xa dicía Manuel que están aínda recabando información. Vos, os xogadores, tivestes así momento, porque isto acaba de ser aí nada, o sorteo, así que non sei se xa botastes un ollo ou tedes algunha idea. No, a verdade, ou que vos supón que sexa un filial. A verdade é que ahora, de momento, o único creo que miramos foi o campo, que a priori vai ser un campo natural, iso creo que tamén nos vai beneficiar a nós. E despois, os jogadores, a verdade é que non os coñecemos, non temos información a día de hoxe deles, supoño que a partir de miércoles xa teremos máis información. E nada, un filial, claro que son complicados, sobre todo porque son jogadores que a priori teñen un potencial superior ao resto, porque se peso ficha un filial dun primeiro equipo, pero bueno, nós tamén temos un grandísimo equipo. Bueno, Iván, como estamos comentando, outro filial, que ti que, como decíamos, tamén seguiches de cerca o ano pasado este playoff, e o ano pasado fora contra o Español B, como ves ti o panorama? Outro filial, a min, personalmente, os filiais non me gustan moito, pero a verdade é que casi podíamos falar como dicir que é un duelo casi de filiais, porque a verdade é que o Compostela, pola súa plantilla, pola súa xoventude, polo seu dinamismo, non sei, é un equipo que tamén moitas veces parece un filial. Entón, polo tanto, nese sentido non creo que haxa tanta diferencia, quizás a diferencia ben dada, porque claro, eles teñen por detrás un equipo profesional en primeira división, que tamén pues, é un apoio importante a hora de catar xogadores, pero logo en canto a esa xuventude que se lle presupón un filial, pues, creo que aí o Compostela tamén pues, é bastante parecido e hai aspectos no que, sin coñecer outro equipo, insisto, pero que van ser bastante semellantes. Bueno, non sei se recolledes aquí o comentario que fai Iván, de que o Compostela de alguna maneira igual estaría tamén á altura dun filial, logo. Sí, por media de edad, pois, seguramente non estarán moi, moi lesos, non? Entendo que estarán algo menor, porque, bueno, son filiales, supoñen que teñen que ter todos os menores de 23, ou deberían, pero bueno, non, a nosa media de edad está nos 23, non sei ni se chega, eles quizás pois, poden estar igual nos 21 e medio, non? Pois sí, máis ou menos vai ser, como decía Iván, un partido prácticamente con dos equipos que podían considerarse filiais, non? E, non sei, temos evidentemente algún futbolista con máis experiencia, con máis idade, pero bueno, sí, somos un equipo xoven, en iso podemos ter moitas similitudes con eles, non? Un equipo dinámico, bueno, pues, con os pecados que poden ter un equipo que xoven, non? Para ti, Sergio, consideras sí, que sodes como un filial? Ademais, este ano, por certo, que te veches máis peso tamén no, sí, no sí, equipo. Este ano, sí, estuvo máis minutos, a verdad, pero referido ao filial, sí, somos todos moi novos, eu penso que por eso vai ser unha eliminatoria moi igualada, e supoño que os pequenos detalles van marcala. A ver, así, entre todos que estivemos vivindo de cerca, nós tamén o vivimos de cerca, eles máis, evidentemente, pero o playoff do ano pasado, iso está, hai que deixalo aparte, isto vai ser outra historia diferente, ou está aí nas vosas mentes, como se viviu ese momento? Ou xa isto é outra cousa, hai que, sí, que cambiar de chip? Como decía antes, é diferente, non? A primeira eliminatoria do ano pasado, pues, tiñas ese colchón de que se perdías, tiñas outra oportunidade. Esta, por exemplo, xa non a tes, entón, bueno, xa é un cambio, non? Que hai aí nesa eliminatoria. E, bueno, outra temporada, outro rival, nós temos outro tipo de plantilla, pois xogadores novos que non estaban o ano pasado, e que o grueso da plantilla é o mesmo. Do ano pasado que nos ten que servir é para aprender, non? Das cousas que podemos mellorar con respecto ao ano pasado e nada máis, non? A partir daí pois, hai que pensar que o ano pasado pois, pasou e non hai que darlle máis voltas. Agora é un playoff novo, como decía, un equipo novo, unha situación diferente por o feito de non ser campeóns bueno, hai que pensar ahora mismo nestes
15 días que nos jogamos o continuar nun playoff e a partir daí pois se verán, non? As situacións que se dan máis adiante, se pode ter similitudes co ano pasado, non? Pois eso despois tamén nos marcará pois os resultados dos partidos, non? Evidentemente, como o ano pasado pois hubo que remontar a eliminatoria do Tarrasa, pois bueno, eso despois verá se hai máis similitudes ou non, pero bueno, de entrada creo que non hai que comparar co ano pasado. Ti van así dende fora, como ves así a situación este ano? Eu precisamente polo que comentaba Manu de que é verdade que o ano pasado había esa eliminatoria que, bueno, si non che saía ben, pois tiñas unha segunda oportunidade, pero eu creo que o positivo de ser terceiros é que de algunha forma quizás estás como mentalizado, que sabes que se queres ascender vas ter que disputar tres eliminatorias, é dicir, seis semanas. De outra forma, tamén, quedas campeón, tens unha segunda oportunidade, pero tamén eu entendo que é un chasco moi grande cando non logras ascender na primeira eliminatoria que podes logo arrastrar no resto de eliminatorias. Entón, e tamén hai que decir que, bueno, o que comenta todo o mundo, que sempre que o Compostela quedou terceiro e xogou unha promoción de terceiro, acabou ascendendo. Entón, a ver se este ano pues, tamén se volve a conseguir. Sergio, ti como ves? Iso que decía Iván tamén, non, que o ano pasado houve esa oportunidade de ser campeóns xa na primeira ou de ascender nesa primeira ronda, non se fixo, e levas como un chasco porque logo tens que volver a meterte nas seguintes rondas. Este ano xa vai máis concienciado de que se queres ascender hai que ir ata pasar todo ata o final. Sí, este ano xa sabemos que se queremos estar no próximo sorteo entre 15 días, bueno, entre 7, hai que sacar un resultado positivo e acabar en San Lázaro entre de 15. Para poder volver a estar los no sorteo. Sabemos que si fallamos, nada, para casa. O ano pasado sí que pudo ser, creo eu, que tamén o tropiezo que tuvimos contra o Español alá, pues eu creo que tamén nos pudo afectar anímicamente, sobre todo o día que xogamos tamén en Barcelona. Pero bueno, este ano é totalmente diferente, este ano non podemos fallar. Pues, ¿te recordas as rondas clasificatorias como moi xa, como con cansancio de outra e outra hasta que chegastes? Porque sí, recordamos feito, que fostes ata o final, non? De feito, acordame que aquelas semanas casi era moi difícil entrenar, porque claro, os que xogaban, estaba un cargado, un tocado, eran só as recuperacións, e volver outra vez a xogar o fin de semana. Penso que o ano pasado foi unha pena máis que nada por como se dou, porque na túa casa estuvemos aí a nada, tivemos ocasións, creo que merecemos ascender, pero bueno, fútbol é así, a veces... Con remontada incluída, claro, como decía claro. Manuel, non? Non sei, ahora para atrás non se pode mirar, aprender, como dixo Castiñeira, dos errores que tuvemos, dos fallos, para corregir, e agora este playoff ir con a máxima ilusión e tamén sabendo que temos unha responsabilidade, que como fallemos, listo. Non sei como planifica, neste caso, a parte técnica, o corpo técnico, pois iso, un tempo tan acotado de adestramentos, como apuntaba Sergio, un partido, outro partido, semana tras semana, tamén a nivel psicolóxico, hai que ir preparándose, a nivel físico un acaba estando máis cansado, non? Non sei como se afronta isto, e despois dunha longa temporada tamén. Bueno, pois hai que ir vendo semana a semana, non? Como está a xente, pois, a súa situación física, sobre todo, que é o máis importante nesta época. E, bueno, en función de como vai estando a xente, pois vas planificando un poquinho os adestramentos, non? De poñer un poquinho máis de carga ou menos, logo, pois, a nivel de preparar os partidos, pois lógicamente, a medida que vas tendo información, pois intentas preparar o partido en función de eso, non? Lógicamente, hai poucos días, non? É como aquí en... que sabes o calendario da Liga e podes preparar os partidos con máis vistas a próximas jornadas, non? Aquí hasta miércoles seguramente non teñamos demasiada información, entre o miércoles e o xoves hai que filtrar todo o que teñamos para que eles preparen, neste caso, Iago prepara o adestramento do miércoles e do xoves, pois en función de como queremos xogar, non? Que, bueno, de entrada nos temos unha idea de xogo que creo que vamos a levar a cabo, a que temos que intentar impoñer, pero, bueno, sempre hai que mirar certos detalles do equipo contrario para coñecelos e para contrarrestarlos se é necesario, non? Pero, bueno, como decía antes, nós temos unha idea de xogo, eu penso que nos vamos a preparar os partidos que, en función de como xogamos nós, bueno, sempre cos pequenos matices do que poda ter de virtudes o equipo rival, non? Pero, bueno, xa te digo, a maneira de preparalo a nivel físico, pues, vai en función un poquinho de como se encontran eles, non? A partir daí, a información que eles lle podan transmitir ao corpo técnico de como se encontran de pernas e de cansancio, pois os adestramentos poden ter máis duración, menos duración, e nada, pois, a partir daí, pois, xogar con eso.
Bueno, que por certo, comeza o playoff con Pos fora da casa, isto é pregunta típica, ao final ven dando igual porque os resultados son os resultados, pero non sei, Iván, ti que como ves isto de empezar fora da casa? Eu, a verdade, a favor, ou... eu son da outra opinión, eu prefería ir na casa, aínda que sei que a corrente maioritaria é de querer ter a volta na casa, pero a miña idea, e isto tamén o comentaba Anxo na última previa, Anxo Pérez, o un dos guardametas, que o Compostela na casa é un equipo que soe dominar sempre o rival e que soe sacar bons resultados, e eu son da opinión que é moito mellor xogar o segundo partido que a eliminatoria encarrilada que non ter que remontar por moito que xogues na casa. Ao fin e ao cabo, depende dun sorteo, non o podemos escoller, pero ben, eu son da opinión, do gusto, de que me gusta xogar aí na casa. Por aquí, que vos A mí a verdade é que me dá un pouco igual, pero igual si coincido algo con Iván. Más que nada porque se ti vas daqui con un resultado ajustado, aunque sea ajustado, sabes que ali, canto máis alargues o partido, un gol, que che vale doble, que te metes, pero eso, ao final, creo que non se vai decidir neso, non sei. Por o corpo técnico, non sei se había alguna preferencia ou, bueno, como di Iván, o sorteo é o sorteo. Pero... Por a miña parte, prefiro xogar a volta na casa. Tenho a experiencia do último ano, o último ascenso do Compos, terceira, segunda vez no que estaba eu, que tivemos todas as idas na casa, as voltas fora, e ascendimos. Pero, bueno, sigo pensando que prefiro ao revés. Cando xogas a ida na casa, tens que... Tivemos de partidos moi completos, intentar non encaixar, porque se encaixas tamén tens un problema. Bueno, intentar sacar unha renta positiva non é tan fácil. Aquel ano conseguímolo, pero bueno, non é doado. Calquer erro que podes cometer na casa, vas moi lastrado a eliminatoria fora da casa, e despois fora da casa costa levantar a eliminatoria. Non? Que, bueno, ahora, como na Champions deste ano, todos os equipos que xogaban fora a volta remontaban as eliminatorias, parece que a tendencia ahora é que é mellor xogar a volta fora, pero bueno, eu son dos que prefiro a volta na casa. Bueno, vos quedades nesa idea logo, ¿no? Despois desta análise. Sí, a min de momento non che compro o argumento, quédome camiñeira. Tampouco te convences. Sí. Non me estás convencidos. Bueno, non sei que análise podemos facer tamén de como chega o equipo a este momento. Como decía, as temporadas son longas, e hai logo que afrontar estes partidos todos tan seguidos. Iván, ti dende fora, como ves o equipo? Como viches a temporada? A ver, vin a temporada que o equipo, pois, ao fin e ao cabo, conseguiu o objetivo que tiña marcado ao principio da temporada. Si que é verdade que o mellor, tendo en conta que houve certos momentos no que o liderato estivo aí, pois, o alcance da man, pois, en certa medida, igual tamén pode quedar un poquinho o sabor amargo de non poder conseguirlo, pero bueno. O objetivo que había a principio de temporada conseguiuse. Creo que o equipo chega tamén moi mentalizado o que ten por diante, por cando falas cos xogadores é a idea que che dan, a sensación que che dá, saben o que teñen por diante, saben que si para ascender hai que xogar 6 semanas máis, hai que pasar 3 eliminatorias, creo que todo o mundo sabe eso, e por riba deso, pois que é un equipo que non olvidemos que, con respecto ao ano pasado, ten un ano máis por riba. E, ao fin e ao cabo, iso tamén é experiencia de xogar un ano máis xuntos, experiencia de xogar outro playoff máis, porque o equipo ano pasado chegaba, pois, prácticamente todos os xogadores, quitando uns cantos, debutaban nun playoff. Este ano non vai ser así, eu supoño que iso tamén, pois, tamén che vai dar un plus en certos momentos que podes necesitar, e, polo tanto, a ver, eu vexo que o equipo chega, pues, digamos, como ten que chegar, mentalizado, bueno, e certamente son optimista tamén. Vale, pues, como chegades? Como credes vos que se desenvolveu a temporada en xeral, o vosso papel durante a temporada, e como estades agora neste momento, bueno, para afrontar o reto? Eu penso que durante todo o ano, igual o ano pasado quedamos primeiro, pero igual este ano fixemos tan bo fútbol como o ano pasado. Solo que a veces os resultados, pues, bueno, hai detalles que sí que temos que corregir, sobre todo defensivos, pero creo que, exceto un ou dos equipos, ningún equipo en todo o ano foi superior a nós de decirnos, pues mira, mereceronos ganar. Agora, o playoff, bueno, pues van ser partidos diferentes, seguro. Nós, o que dixo Castiñeira, nós a ventaja que temos, é que xa levo 2 anos aquí, hai xente que leva 3 anos, pues temos un estilo moi, moi definido, creo que temos clarísimo o que temos que fazer, e temos moitas variantes para poder quitar partidos adiante de diferentes formas. Como ves ti o equipo, Manuel? Bueno, a temporada vexo moi boa. Eu creo que, como dixo Iván, partíamos ca idea de xogar o playoff, e aí estamos, non, de terceiros. É verdad que che queda ese pequeno regusto de que, bueno, pois non... Temos aí, aí fomos máis cerca de poder pelear por ser primeiros, pero, bueno, tivemos aí un par de derrotas
seguidas, bueno, eliminamos un poquito esa pelea, ¿no? Pero bueno, eso non quere decir que hai que empañar demais. Como decía Sergio, creo que incluso este ano a nivel futbolístico creo que melloramos, en moitos partidos fixamos un fútbol moi bo, mellor incluso que o ano pasado. Eu penso que, como decía Sergio, equipos superiores a nós, que creo que se quitamos o día do Laracha, que creo que foi un accidente o partido que xogamos en Arosa, que xogamos contra Vélez, que non fixamos ben. Ourense, na primeira volta. Sí, quizás Ourense na primeira volta. Eu creo que estes partidos son partidos que, ainda que algún batamos ou perdimos, o lógico foi que o ganáramos. Creo que se recordamos aquí na casa, nas derrotas seguidas que tivemos co Bergantiño e Arosa, creo que son partidos que incluso fallamos penaltis, se o ves, son partidos que podemos golear. Entón, pues, bueno, al final, o que dices, que hai detalles que marquemos partidos, este ano pues, igual pues, non tivemos esa fortuna con algún pequeno detalle, como son, pues, por exemplo, os penaltis, ¿no? Que fallamos en esas dúas jornadas que fallamos anteriormente con Racing de Ferrol. Bueno, pues, al final, se te podes sumar, pues, son puntos que con mí prácticamente nos pondrían co liderato, ¿no? Pues, entonces, pues, bueno, son esos detalles que este ano non salieron de cara, e se cada ano pasado sí non salieron de cara, non? Pero bueno, al final o que a idea, o xogo é o equipo o que ten que facer no campo, creo que está tan claro como ano pasado, quizás mellor. Algo que apuntar a todo iso? Ou de acordo, neses partidos que houve así o mellor un pouco máis sinalados, no, pero... Sí, ou se cadra dous ou tres partidos máis sinalados nos que, bueno, pues, quizás o Compostela, pues, nese sí que mereceu perder, pero é verdade, como os que comentaba Manu, de Bergantiños, Arousa, Bergantiños tanto aquí como, bueno, na casa perdeuse, en as Eiroas estábase gañando e empatou Bergantiños no último minuto, é verdade que houve moitos partidos que... Por merecementos, e tamén no cómputo de toda a temporada, eu creo que non poucas veces o Compostela foi inferior ao rival. E logo, outra cousa que a sorte ou bueno, o propio debir do partido pues, te levará a vitória ou non, pero nese sentido sí que pues, coincido en que é un equipo moito máis maduro e que sí, que bueno, eu incluso creo que na táboa pues, ten menos puntos dos que por merecementos debería ter. Bueno, o caso é que finalmente conseguiuse esa clasificación e falábamos, xa apuntaste os tres, esa experiencia, ou mellor, coa que chegades este ano a este playoff, que papel pode xogar? O que é o mellor a experiencia e tamén a sorte? Porque o mellor no ano pasado tamén faltaron momentos de sorte, igual tamén, non sei que porcentaxe ou que... Que papel xogou a sorte e a falta de experiencia naquel momento que podedes ter agora este ano? As dúas cousas. No fútbol existe un componente da sorte que está aí. ¿No? Porque se miramos a eliminatoria do Salmantino aquí na casa, creo que xusto antes do gol deles, un minuto antes, hai un remate de Rubén ao largueiro. ¿No? Creo que se ese balón vai dentro, é un partido totalmente diferente. Entón, pues, bueno, o sea, en detalle onde a sorte pues, te pode cambiar o sino dun partido. ¿No? Entón, pois, bueno, hai que ter en conta eso, e despois a experiencia. Bueno, sí, a experiencia evidentemente influe, non? Eu creo que, por exemplo, o día do Español, cando eles marcan o primer gol, o equipo creo que se puxo quizás un pelín nervioso, eu creo que con un 0 non pasaba nada, non? Estamos moi dentro da eliminatoria, nos con un gol máis, con empate a uns, estamos clasificados, non? Aí perdimos un poquinho durante 10-15 minutos o norte do partido e ao final encaixamos tres goles, non? Que eu creo que non os tiñas por que poñer nervioso, porque, xa te digo, con un 0 nos estamos tan dentro do partido como con 0-0, non? Porque empate a uns a goles a nos servíamos. Pero, bueno, esas cousas igual, pois, con un poquinho máis de experiencia, pois, nese momento no campo, pois, podías haber pensado un poquinho neso, non? Pero, bueno, temos o equipo que temos a aposta que temos, vamos a morte con ela, non? Sabemos que o tema da xuventud nos pode penalizar en algunhas cousas, pero tenos moitísimas cousas, ten moitísimas virtudes, e unha delas é o fútbol que fai o equipo, non? Un fútbol dinámico, rápido, alegre, que bueno, ao final, pois, estás rematando unha temporada con 80 goles a favor, non? Que non é fácil, non? Un equipo que xoga para atacar, é un equipo que divirte, entón, pois, é a idea que temos, e con ela estamos contentos, non? Ainda que en determinado momento podamos pecar un poquinho de falta de experiencia, pero, bueno, ao final, a experiencia, a veces, tampouco che asegura nada, porque eu sempre poño sempre un pouco do Bergantiños ano pasado, non? Eliminatoria prácticamente ganada no minuto 92, con xogadores de moitísima experiencia, encaixa un gol no minuto 92. Bueno, pois, a veces, hasta incluso con experiencia, che poden pasar esas cousas. Entón, pois, bueno, cada un, pois, no seu club aposta por unha idea, e a nosa non pasa o mismo por ter un equipo de veterano de experiencia, pasa polo contrario, non? De ter un equipo xoven, e dentro de xoven, pois, todo o máis experto que poida ser, pois, moito mellor, non? Pero, bueno, cando hai xoventú
é difícil ter moita experiencia, lógicamente. Eu creo que neste caso, ou nesta eliminatoria, a experiencia pues, vai estar un poquinho nivelada, porque estamos ante un filial. Pero bueno, sí que coincido que é sobre todo importante para esos momentos malos que pode haber na eliminatoria ou que te ves por debaixo no marcador, pues, para manter un poquinho a calma. E logo sí que é verdade que o tema da sorte, tal como está isto montado, influí desde o mesmo momento do sorteo, porque lembremos sobre todo o ano pasado, Compostela no sorteo non tivo sorte en ningún deles. Incluso se me apuras tamén na Copa do Rei, non? Entón, pois, ben, a sorte quizáis é que xa empeza a influir desde fora do campo, non? Despois, unha vez dentro do campo, tamén o fútbol a veces saca e a veces dache, non? Pero sí que é certo que ten un componente, pois, é un componente bastante importante. Ti, Sergio, que pensas entre a sorte, a experiencia? Bueno, a sorte nas eliminatorias, sobre todo, así sempre ten algo, porque o que dixo Castiñeira, un balón que ti che vai ao pau, eles igual lle entras rozando o pau, pois pues, mira, pois pues, ao final estás fastidiado. Pero, bueno, ao final é fútbol. Fútbol, o que che dá quita un ano, dará cho outro. Esperemos que sea este ano. Despois a experiencia, pois pues, sí, supoño que sí que a veces se nota que somos un equipo moi novo, pero bueno, tamén temos un par de xogadores veteranos que axudan moito. Entón, eu creo que esta eliminatoria vai estar igualada, pues, sobre todo porque eles tamén son un filial. Nen que sean un filial tamén levan xa aí uns cuantos anos para querer subir, igual que nós. Entón, eu penso que vai ser moi igualado. Bueno, quero que vexamos agora unhas imaxes, aínda que xa estamos dicindo que o ano pasado foi o ano pasado, este outra cousa, pero para ir meténdonos un pouco en ambientillo, porque a verdade, como dicía ao principio, viviuse con moita intensidade ese play-off do Compostela, tanto por parte dos afeccionados como por parte dos xogadores. Por aquí xa estamos vendo algunhas imaxes, pero imos recordar algúns momentos máis do ano pasado. Bueno, pois non houve final feliz o ano pasado, pero é verdade que aquí sí que podemos decir iso de que nos quiten o bailao, non? Porque é verdade que houve momentos moi grandes, de moitas emocións, non sei se tedes ganas de volver xa a ver ese ambiente, de facer unha chamada a afección tamén, porque é verdade que o ano pasado a afección acompañou alá onde había que viaxar, colleron un autobús e presentáronse onde fixo falta, non? Para apoiar tamén. Sí, o ambiente do ano pasado creo que foi espectacular, non? Eu xoguei a fase de ascenso de terceira a segunda B, de segunda B a segunda A, aquí conseguí ascender e non había este ambiente. Entón, pues, bueno, todo o que se poida acercar a ese ambiente ou igualar ou incluso mellorar, moitísimo mellor para os xogadores, non? Eu creo que a calquera xogador lle gusta vivir eso, non? Gustoume a min, estando fora do que é o campo, imagino estando no campo, non? Entón, pois, pues, bueno,
E agradecidos o apoio que tivemos ano pasado, e se este ano pues, a xente se pode animar e vir a apoiar ao mesmo nivel do ano pasado, sería moi bonito, non? Esperando evidentemente que o final seja feliz, non? Que as emocións todas que hubo durante esas semanas, pues, no último día sean felices, non? Seguro que hai algunha que outra peña ou moita xente que xa está mirando como chegar ao País Vasco, así que, porque se chegaron ata Cataluña dúas veces seguidas con o pasado, seguro que se planta moita xente esta vez no País Vasco. Sergio, ti tes gañas de volver a que haxa ese ambiente. Ademais, este ano supoño que terás tamén máis esperanza de estar máis metido aínda no... Sí, claro, sempre... Bueno, ano pasado, a verdad, que non pude disputar partidos de playoff, pero sí que... Pero este ano crees que estará mellor en curso? No, espero que sí, pero sí que estaba moi metido igual no equipo, e polo referido a afición, pois sí, creo que foi moi bonito ver sobre todo a ciudad, toda unida, Santiago, apoiándonos, son rapaces de 20 e pouco anos, todos buscando que subíramos, todos contentos, todos chorando ao final, tristemente, cando chegamos, que nos todo mundo recibirnos, a mí nunca me pasara eso, verdad? Ojalá este ano se poda repetir outra vez. Bueno, había ti todo, rapaces de 20 anos, señores e señoras de 80. Pero referíame a... polos xogadores, sabes, xogadores, todos moi novos, tal. De que era bonito para eles, non, vivir sí, iso tal. Sí, sobre todo porque eu non sei, pero eu creo que a máis grande parte do noso equipo nunca viviron unha situación así. Eu non me imaginaba San Lázaro casi cheo, de feito, e casi pouco faltaba. Unha imaxe bonita, non, a de San Lázaro tamén, pois con máis xente do normal. Iván, ti tamén viviches, estiveches aí no meollo, digamos. Sí, a promoción do ano pasado foi unha ocasión para activar de novo a afección, porque, bueno, comentaba a Manu, que noutros playoffs se cada ano non houbera tanta xente. É verdade que o listón quedou moi alto para este ano, porque volver a igualar ese ou preto de 8.000 persoas que había no último partido vai ser complicado. Tamén é certo que durante a tempada eu creo que houve unha pequena herdanza desa afluencia, porque este ano subiu un pouquiño a asistencia a San Lázaro, en certos partidos tamén se deixou notar bastante, veremos agora, eu creo que a xente vai volver a responder. Está a dúbida de se vai ser ao mesmo nivel, porque é verdade que o ano pasado era a primeira vez, este ano segunda vez, a repetir. Pero supoño tamén que toda esa xente que foi a San Lázaro de alguna forma pois quedou enganchada dese ambiente que houve, e eu creo que unha vez que o probas pois tamén vanche quedar ganas de repetir, verémolo, pero estou convencido de que a xente vai respostar novamente. Porque eu entendía precisamente a Sergio cando decía o de rapaces xóvenes, neste caso referíase aos xogadores, pero eu estaba pensando en que moita xente xoven se volveu a enganchar o Compostela, aparte desta xente que xa era de antes, non, de toda a vida do Compostela, pero parece que o ano pasado conseguistes volver a chamar a atención, non, de xente nova que non viviu os anos grandes deste clube, ao mellor estaba un pouco apartada, e volveuse a ilusionar con este equipo, non sei se o sentistes... Sí, eu penso que sí, estou casi seguro que sí, porque además hai que entender que moita xente xoven desa pois non pode vir o fin de semana porque, bueno, pois algúns xogarán outros equipos, as súas vidas, pero eu creo que aí sí que, eu creo que a xente que vai ao San Lázaro, a maioría dela, se quere repetir, se realmente pode, eu creo que vai repetir porque foi moi bonito todo, ao menos o final, todo foi bonito, todo o mundo estaba, non sei, entusiasmado, contento, alegre, esperanzado, non sei. Bueno, pois agardemos que se repitan esas imaxes e hai que falar dese lema que decía Pepo Suevos ao principio, iso de chegar a encher, a ver si desta vez sí que chegar a encher, non marchar cos mans valeiras, xa o iremos vendo. Así que nada, agradecervos os tres que estiverades aquí neste primeiro espazo, agardemos tamén que haxa uns cantos máis ata o final, poder celebrar algo, ou cando menos chegar ao último partido. Moitísimas grazas, sorte neste caso por aquí para o primeiro partido. Iván, grazas, e estaremos vivindo outra vez este o pedo cañón informando. E graciñas a vostedes tamén, vémonos o vindeiro luns.